moi boa noitiña, estamos por fin outra vez todos xuntiños, todos reunidos. A falta de moi poquinhas jornadas para rematar a Liga, o penúltimo partido no Pazo Universitario, neste caso, recibimos a Álex da Peña en Breogados. Como estás, Álex? Boa noite. Hola, moi boa noite. Dula, como estás? Breogán. Boa noite, moi ben, gracias. E a gran Peña da Costa, Breoñáns, con un presidente de honor, de honra maravilloso, don Roberto Anidos. Hola, David, moi boas. Hola, moi boas. Bueno, pois imos, se vos parece, comenzamos dando unhas pinceladas do que vos pareceu o partido contra Manresa. Se os parece, facemos todo o tempo igual. Alejandro primeiro, despois el señor José e para acabar el señor David. Pois, a ver, para min o partido de Manresa foi, senón o millor, un dos tres millores do Breo esta tempada, non? Sobre todo polo conxunto do partido, realmente quitando os últimos 5 minutos onde xa non houbo partido e desde que se deixaron un pouco ir, houbo as míticas perdas por falta de concentración, por gustarse un pouco demais. O Brogan fixe un partido moi completo, con moito equilibrio entre interior e exterior, tendo moi boas porcentaxes, pero tamén xerados por ter moi boas situacións de tiro, e unha defensa que foi de altísimo nivel. Todo isto demostra nun partido onde perdes o rebote por máis de 15 rebotes e aínda así dominas o partido de cabo a rabo. Para min foi un gran partido do Breu, un dos 2-3 millores partidos do Breu esta tempada. Sí, a ver, foi un partido que desde o primeiro momento moveuse ben o balón, buscaron situacións de tiro fáciles. Noutros partidos non entraron, neste sí, e ao final, pues, bueno, todas esas cousas van axudando, minan a moral rival, cando faz unha defensa en condicións o teu ataque ten o acerto que noutros momentos non tiveches, pues bueno, o partido vai de outra maneira. Sí, bueno, como decía Cedrón, os últimos 5 minutos son un pouco o pero que se lles pode poñer, pero bueno, que a ventaxa que había tampouco que non facía peligrar o resultado. Pois eu volvíno a ver por terceira vez, Alex xa sabe que o vi moitas veces. Volvíno a ver por terceira vez. Bueno, claro, o partido de entrada sí, foi un moi bo partido. O certo é que, pois mira, xa sacou antes Alex, non? Aí un pouco desesperante do principio foi o tema dos rebotes, porque a verdade é que dimos moitas segundas e terceiras opcións, non? A diferencia con respecto a outros partidos, bueno, un pouco o que marcou a diferencia cos outros foi o acerto, non? O acerto veu da nosa mao e iso fixo que realmente, pois, neses momentos nos que pois non acertábamos non a pechar ou había algún desaxuste defensivo, pois o equipo rival nos acercara, porque inmediatamente nos no noso ataque pois anotábamos en moitas ocasións de tres. A verdade é que vino con ganas porque, bueno, aproveitei para disfrutar, está ben, non? Cando gañamos poder disfrutar, sobre todo cando ofensivamente se xoga ao nivel que se xogou outro día, pois moito máis. Así que unha ledicia e penso que unha sorpresa tamén para todos. Como escribiu outro día na Voz de Galicia, que meritorio sería se consiguen a renovación de Artur Curus, non? Pois sí, a verdade que sí, porque pero aparte de ser un cupo de nivel moi alto para o Brogan, é un gran Andrí, é un moi bo tirador de tres e ademais un defensor nivel élite da liga para min. Entón, se consigues a renovación de Curus, desde logo sería para aplaudilo case tanto como a renovación de Mabre. Sí, a ver, é un xogador que che vai dar ese aporte defensivo, aparte do tiro de tres, pues normalmente o seu par ten que sudar o partido, e iso é unha ventaxa, aparte de que é cupo, o sea, os cupos non nos sobran nin a nós nin a ningún equipo. Bueno, é un xogador que está rendindo ben, tuvo uns primeiros partidos un pouco máis dubitativos, pero ahora colleu velocidade crucero e a verdade é que está facendo uns porcentajes moi bons e os intangibles tamén están aí. David, tamén temos aí o señor Mabra que xa está renovado. Sí, alegría para todo o breoganismo, penso, non? Xa penso que xa vai tempo que falamos un pouco
en todos os círculos non do breoganismo sobre esa posibilidade. Bueno, en primeira renovación, primeira alegría. A verdade que penso que nese sentido estamos todos de acordo. Ademais delo, o corpo técnico completo, máis José Antonio Durán. Está facendo esas cousas, creo que moi ben están no club, non? Unha vez máis. Sí, a verdade sí, que sí, é un pouco repetir o que levamos dicindo dende novembro, non? A dirección deportiva do Breogán está facendo as cousas moi ben, con moito sentido, algunhas veces non che saen as cousas de todo ben que queres, por exemplo, no tema dos 5, pois tiveches o de Funo que non che saliu ben, ou o Turé que lle costou coller, ainda que fixe un gran partido outro día en Manresa, non estivo o nivel que se esperaba, ao menos pola miña parte, que dera, pero realmente os movimentos todos que fixo o Breogán hasta agora son movimentos lóxicos, son movimentos entendibles e que ademais están dando un bo resultado. E agora mesmo empezar as cousas como hai que empezalas, primeiro renovando un corpo técnico que deute un rendemento moi bon, e despois a primeira renovación que faz é a do base director ou a do base que che dá o sentido do equipo, que é un posto clave po equipo e para todos os plantes de cara ao xogo do equipo, non? Marcar o estilo de xogo. Sí, a ver, é o que viñamos pedindo todos, o sea, o corpo técnico creo que está o breoganismo todo de acordo na renovación. E Mabra creo que eran dos xogadores que estaban sendo aclamados para que o corpo directivo pues empezara a traballar. Como digo eu, todos queremos que sigan a maioría, pero bueno, somos o Breogán, temos as nosas limitacións. Pero bueno, empezar, como digo eu, normalmente por un pivote a un base, eu creo que por aí é onde se empezan os equipos e a partir de aí, pues bueno, que vaya vindo o resto. Penso que a partir de agora habrá unha pelexa polo posto 10º, polo posto 11º e o 12º. 12 victorias Zaragoza, 13 Río Breogán, 14 UCA Murcia. O partido deste fin de semana, unha festa ou con alicientes para poder gañar? David? Home, eu penso que, sobre todo, se as sensacións continúan con respecto a este último partido, co estímulo que conleva sempre enfrentarte a un rival como pode ser o Real Madrid ou calqueira equipo dos grandes, que vai haber un grandísimo ambiente no Pazo, que todo o mundo vai poñer da súa parte para levar o equipo en volantas, eu penso que nesta situación sempre é factible. Complicado, moitísimo. Miras para atrás o calendario do Real Madrid o que ten feito nestes últimos meses e dices tú, bueno, pois poucas probabilidades teño eu de rascar, non? Pero xogando na casa, un día con boas sensacións, con porcentaxes altos de acerto, coa intensidade defensiva de sempre, por que non? Alex? Sí, un pouco como di David, non? É un partido de festa, pero as festas no deporte son competindo e son estando para gañar ou gañando ou estando para gañar os partidos, competilos, non? Entón, nese sentido, penso que sí, que se vai a competir o partido. A clave está en eso, ter un día de acerto por encima da media, que o Madrid non o teña, e despois que encontrar como pasou o día do Barça, por exemplo, que veñen un pouco relaxados, despistados, e cando vexan que se queren meter no partido, que despois e que o outro equipo está con confianza, ti empezas a fallar tiros e tal, competir ao final que o Pazo, ao final sexa o factor diferencial neses últimos minutos, pero bueno. A lógica di que é un partido onde tes pouco que perder e moito que gañar, pero hai que gañar. E despois un pouco que decías da posición da Liga, a verdade, o 10º posto con Murcia vexo prácticamente imposible, sobre todo polo Vasca Veraso ter os dos partidos perdidos contra eles, ao final tes que sacar 2 victorias en 4 xornadas, tes que sacar 2 partidos a eles, vexo francamente difícil, pero, sin embargo, o 11º posto penso que sí que é factible de quedar por diante de Zaragoza, sen olvidar a Lleida ou a Andorra, non? A miña opinión, bueno, é que o Madrid sempre é un rival complejo
E ademais, pois, bueno, o estar fora de Europa ben concentrado na Liga, non é dicir, pois ben de jornada europea e podemos escoller un pouquiño en modo cansados, en modo relax. O sea, vai ser un partido moi complicado, pero bueno, o Pazo hai que roelo. O sea, é moi fácil chegar, pero levar a vitoria hai que coller o sacho e irlle dando pouquiño a pouquiño. E esperemos que, bueno, dar a sorpresa, inda que seña por un punto, que ao final a vitoria quede na casa. Sen dúbida. O Vascaverás, ¿no, David? Tamén importante, ¿no? Sí, sí, Fundamental, importantísimo. fundamental. Pois é o único no que hai que pensar. Pois xa sabedes, as camisetas, se queredes, dos clubes galegos, simplemente tedes que enviar un mail ao noso a sorteo@nosobasket.gal, camisetas dos 4 equipos masculinos firmadas, que creo que é algo moi interesante para guardar. Continuamos xa ca xornada directamente. Imos ca porriña, a ver se para a semana que vene podemos valorar o que fixemos. Juventud Badalona, Baskonia, comenzo da xornada ás 17 horas. Partido complexo de decidir porque son dos equipos que se están xogando agora mesmo os últimos postos do playoff. Xogando na casa quizás ten un punto de ventaxe a Peña, pero Baskonia parece que por fin colleu ese ritmo de gañar partidos xornada tras xornada na CB e eu penso que vai ir a vitoria pa Vitoria. Sí, por presupuesto, por calidad de equipo, ainda que non por clasificación nin por resultados. Baskonia está un tiño por encima. Bueno, xogou toda a temporada o tran, pero ao final pues, ten que meterse aí, senón é un fracaso para eles. Vitoria de Baskonia. Pois nada, xa gañei a porra. Por levar a contraria vou decir Juventud. Aínda que é certo que a min son dous equipos cos que me costa moito, me está costando esta temporada moito acertar porque, bueno, porque son imprevisibles. É certo que Baskonia está un pouquiño máis regular, pero bueno, por levar a contraria, aquí os compañeiros, vou arrincar xa apostando pola Peña. E ás 7:30, Andorra contra o equipo de Moncho Fernández, contra o Basque Girona. Pois aquí eu penso que son dos equipos que xa están un pouco máis relaxados unha vez que teñen a permanencia prácticamente confirmada. Sen embargo, a Andorra penso que ainda quere chegar a postos de Europa, así que quere competir hacia Europa e subir postos, mentras que Girona está un pouco máis en fase de relaxación e aparte ten mellor equipo Andorra que Vitoria de Andorra. Eu comparto a opinión de Cedrón, aparte, bueno, Andorra na casa un poquinho máis fiable que fora. Vitoria de Andorra. Victoria andorrana tamén. E remata entón a xornada do sábado co Valencia Basket, Gran Canaria. Partidazo entre dous equipos Eurocup, pero sendo partido de ligas regulares, sendo na casa, o meu favorito, claro, Valencia. Pois nesta opinión, eu con Gran Canaria teño sempre aí uns puntiños a favor. Non sei o que levan nos vuelos, que sempre levan e traen puntos, creo que vai ser unha vitoria canaria. Que non xogan na illa. É igual, por eso digo levan e traen. Bueno, pois nada, no, eu comparto tamén con Alex, penso que a vitoria quedará na casa, salvo despiste o día de moito despiste. E a xornada do domingo ten 3 partidos pola mañá, o primeiro deles, Surne Bilbao Basket contra Leima Coruña, que neste momento está gañándolle o Barcelona, cando estamos grabando, por 13 puntos. Carallo, perdón. Carallo. Pois cambia un pouco a porra, non? Porque se Leima ainda ten en xogo algo, a motivación,
É un partido máis igualado, ainda así eu penso que Bilbao vai gañar ese partido que certifique xa matemáticamente a salvación e que vai quedar a victoria en territorio no Bocho, vai quedar a victoria no Bocho, victoria de Bilbao. Polo que levamos vendo a temporada, Bilbao é un fortín, pero bueno, eu levo toda a temporada apoyando as vitorias de Leima, non vou cambiar a tradición, a victoria para Coruña. Ai, o gallara fora eso, senón xa o Breogán levaba todo pleno por nós, a verdad. Así que, como a porra realmente o que penso é que a victoria vai ser do Bilbao, así o vou decir. Aínda que, bueno, comparto o que di Dula, tamén gustaríame que remataran a Liga no mellor lugar posible. A mesma hora, como decíamos, Casa de Monzaragoza co Virán Granada. Aquí penso que para mal noso que vai gañar Zaragoza e vai. Penso que se perde un partido que xa é matemático o descenso de Granada, non sei fixo como está agora mesmo eso, pero xogando Zaragoza na casa, eu penso que vai querer gañar o seu primeiro partido con San Miguel no banquiño e vai gañar Zaragoza. Bueno, como que se dice, entrenador novo, victoria segura. Ás veces fallas, pero mayoritariamente sí, victoria Zaragoza. Sí, eu penso que tamén, aínda que, bueno, os granaídos en condicións malas, realmente malas, plexaron moitos partidos, non? E nunca se sabe cando está o orgullo aí, cando podes arrancar algunha victoria, non? Pero o vexo complicado, así que tamén me uno a victoria Zaragoza na victoria mañá. E rematamos a sesión de mañá co Barça Lleida, derbi catalán. Victoria fácil, penso que vai ser victoria cómoda do Barça xa para manterse nese quinto posto da ACB, mas se perde agora xa ten prácticamente imposible coller a Unicaja no cuarto e que o quinto posto igual non é o que máis lle interesa, non o sei, pero penso que vai a telo e xogando na casa contra a Lleida debería de gañar sen problemas. A ver, non hai ningún partido ganado antes de empezalo. Estáse vendo que está perdendo con Coruña, pero bueno, supónse que xogando na casa deberá, pues bueno, superar a Lleida sin problema ningún, victoria do Barça. David? Pois oigos un pouco cortados, penso que acabou Dula. Eu penso na victoria do Barcelona, non vexo posibilidades agora mesmo, e tal como está un pouco xa a estas alturas da Liga outro despiste máis do Barça, aínda que, como ben decides, pois hoxe vai a sorpresa, non sei se sabedes o minuto ou que cuarto vamos. Remata o terceiro cuarto, agora está 9 arriba. Queda moito, queda moito. Vai ser moi largo. Xa sabemos que moitas veces o Coruña se lle costa arriba ao final de partido. Nada, o que decíamos, victoria do Barcelona contra o Lleida. Na xornada de tarde todo comeza cun derbi, neste caso de fútbol, entre os equipos, Álex, do Barça e o Madrid. Alirón, Alirón, Alirón. Pois moi ao meu pesar penso que vai gañar o Barça. Resultado? Porra total, veña. 3-1. Dula? Pois eu vou levar a contraria de Cedrón. Que raro. Que cosiña máis rara. Victoria madridista, 2-3. Bueno. David? A min tedesme que facer un resumen porque non sei nada de fútbol. Non sei, escoitei a Lirón, o sea, que quen gaña un 2-2 a Liga ou algo. Que non o sei, de verdade, non borría de mí. Se gaña o Barça xa que lle 7 puntos ao Madrid quedando 3 jornadas, se gaña o Madrid se ponga un punto do Barça, eso quedando 3 jornadas.
Vale. Pois escoitei E te algo na empatas oficina de que temos sacacata. temos unhos abonos por aí e era interesante que se alargara un pouco a cousa, home, pois viñanos ben que gañara o Madrid, pero penso que vai gañar o Barça. E se teño que decir un resultado, 2-1. Pois imos xa co básquet de novo, un poquinho máis tarde, ás 6:30, o Can Murcia, Baxi Manresa. Partido difícil de pronosticar, sobre todo con Manresa que parece que se está facendo longa a Liga. E un Murcia que é a cousa máis irregular da Liga CB, non? O tema a min gustame máis e penso, gustaríame gañar a Manresa, así que vou tirar un pouco por gustos que gaña Manresa, pero vexo un partido moi difícil de pronosticar. Eu creo que é un partido igualado. O que pasa que, bueno, por intereses breoganistas mirando hacia arriba, interesaba que perdera a Murcia. Entonces vamos a poñer victoria de Manresa. David? Pois non sei se estou ben informado, pero pareceume ler por aí que tamén había unhas cantas baixas no Murcia, así Sí. que sí, ademais baixas importantes, non sei se recuperou Virgander, non sei, non estou moi seguro, non? Pero agardo que se resinta con o tema das baixas e que rasquen os manresanos. E rematamos co Río Brogan, Real Madrid. O verdadeiro partido da xornada, non? O partido complicado realmente do Madrid esta xornada. Correctamente, correcto. 2-1 outra vez, 2-1. Válenos, non? Vale, Sí, firmamos. Pois mira, victoria de un con canasta sobre a bocina de Gran. Bueno. Victoria broganista. O malo vai ser aturar todos os minutos, Si con 2-1, madre mía. Victoria breganista por 4 puntos. Ala. Eu nada, tanta precisión a min abrúmame. Si, gustaríame tamén esa victoria pola mínima ou por 4 puntos, 4-0. Pero bueno, non sei, que disfrutemos moito do partido, que é o que nos merecemos, que é parte da festa, non, deste final de temporada e bueno, que sexa un bo partido e se podemos rascar unha victoria, pois mellor. Dula, Alex, algunha cousiña para o señor Musa en concreto ou non? Pois en principio este fin de semana non hai nada especial programado e que un pouco realmente os esforzos da última semana van casi máis encaminados xa o fin de semana que ven en Granada máis que neste, non? Sí, Musa sabe que aquí ten a súa segunda casa. El, pois bueno, sempre nos manda algún recadiño. Será recibido como sempre como un dos nosos, porque aparte demostra todo desde que marchou, o sea, non é o típico xogador que marcha e olvida o breoganismo, sino que, bueno, sempre ten algún detalliño para nós e algún recordo. E nós nunca nos olvidaremos dele. Xa para ir rematando, vamos a xogar un pouco, se vos parece, a números. Neste momento o Breo ten 13 victorias, vamos a xogar. Número victorias finais de tempada. Alex. Eu vou tirar 13, o lógico serían nada 6. A lo complejo. Agora sí que me o deixades bastante difícil, Eu tamén tiña 15 na cabeza, como 15 considero que é optimista tamén, o sea que é difícil. Así que, bueno, por variar, vou decir 14, pero non me gusta o que estou dicindo. 14 non. Simplemente por tocar o carallo. Por levar a contraria. Bueno, espera, 17. Tes razón, grazas por abrirme os ollos. 17. Unha pertiña moi grande e que teñades un bo fin de semana e que disfrutedes moito de baloncesto. Si cadra o Gallá cunha victoria do Breo este fin de semana no Pazo contra o Real Madrid. Que teñades boa noitiña a todos. Alex, unha pertiña dula outra. David,
Aperta grande tamén. Boa noite. Gracias, José. Forza Breo. Buenas noches. Forza Forza Breo. Breu.